Sou a encargada da peixería Atualonxa aquí na Cofradía de Ferrol. Levo 6 anos traballando aquí. Empecei como axudante de pescadería ata fai 4 anos que cheguei a ser encargada. Pois o meu día a día empeza a 7 da mañá, monto o mostrador, poño os precios, gravo un vídeo todos os días co produto que temos e despois enviámolo, collemos chamadas e veña a traballar hasta as 12:30, 1. Así entonces, le sacamos la espina. Vale. Sobre todo, gustame o trato coa xente, cara ao público. Eu preferín praza porque é mellor cara ao público, é distinto. Vale, primero recortamos todo, acuérdate, sin miedo. Cortas la piel. Claro, porque así despois a ti ya agarras pa aquí e ya tiras para arriba. É o segundo ano que dou o curso xa e a verdade estou encantada con esta xente. Pois ensinolles o mesmo que aprendín eu, como me ensinaron a mí, pois o mesmo, as distintas maneiras de limpar o peixe, como consumilo tamén, como tratar coa xente, que tamén é moi importante a hora de que che pidan como queren o peixe. En filetes, entero, frito. Vale. Uno se saca para que la gente diferencie que es rape negro del rape blanco. Recortamos la barriga toda. Gostame moito do oficio porque estou moi relacionada co mar. Veño de vila mariñeira, como é cedeira, meu pai era mariñeiro, entonces xa o levo na sangue. Entonces é o que máis gosto, seguir coa tradición familiar.